Boa tarde, xente, aquí estamos neste séptimo episodio da serie do mes da ciencia contada en galego nesta semana da ciencia 2020, que xunto con mes da ciencia en galego das bibliotecas públicas galegas, as bibliotecas escolares están a levar a cabo organizacións, institucións, organismos, plataformas, grupos de xente a promover, difundir divulgar a ciencia que se fai nos centros de investigación, nos laboratorios, a ciencia cotiá do noso día a día, a ciencia que se conta, que se escreve, que se lee ou que se fala no caso das bibliotecas en galego, no caso desta semana da ciencia ao longo de todo o territorio da España, en calquera dos idiomas oficiais, mergullada no internet, porque atoparedes un sinfín de propostas, actividades de diferentes organismos, institucións, asociacións, organizacións ao longo de todo o país, dentro das nosas bibliotecas tamén están a facer unha grande laboura e que dentro desta pequena xaneliña, dentro desta pequeno oquiño que temos nesta conta de Instagram con esta ferramenta de IGTV, aportamos de xeito moi amador un graíño de area, de pulo, de apoio a toda esta grande laboura deste mes por excelencia da divulgación científica, da difusión, promoción da ciencia para un maior coñecemento científico na sociedade e para conseguir que a sociedade considere a ciencia como un verdadeiro motor da economía e chegar a ese 2% do Producto Interior Bruto de inversión por parte do goberno na ciencia, nos seus investigadores, eliminar calquera traba de tipo burocrático, documental, dar lugar a un maior apoio a toda esta xente. Non o conseguiremos se non damos a coñecer o que se fai, a ciencia que se atopa ao noso alrededor, e que este mes é un dos meses do ano que máis labora se fai para levar isto para adiante, non? Xa sabedes que levamos xa dende a semana pasada e agarramos que todo este mes de novembro trasladando a través de IGTV ao audiovisual os fíos cos chíos que resumen as principais entradas máis vistas, máis lidas ou os artigos máis vistos, máis lidos con maior impacto, maior número de visitas, de lectores e ou comentarios que levo recibindo dende que comecei a escrever o meu blog en castelán, Una bióloga en la cocina, logo polo 2013, desculpade, que neste caso, neste séptimo episodio, falaremos do fío que recolle os chíos da entrada ou do artigo que dediquei á prova da PTC. A PTC as siglas coas que chamamos a sustancia da feniltiocarbamida, unha sustancia moi amarga que permite, dun xeito un pouco grosso, detectar a esa parte da poboación, ese 25% da poboación mundial que é un superdegustador ou unha persoa hiperxeusi, quer dicir que ten ademais unha grande memoria gustativa, unha grande capacidade para detectar sabores moi amargos e complementariamente sabores moi doces, e que nun análise sensorial de alimentos resultaría un moi bo catador. En que consiste esta prova? Pois consiste en someter a esas persoas, dáselles a este tipo de papel que está impregnado na feniltiocarbamida e pídese que o chuche, non? Que o metan na lingua e que logo de chucharlo, do xeito máis sincero, máis objetivo posible, diga se non lle soubo a nada ou que tipo de sabor atoparon. De xeito moi xiña, moi directo, as persoas superdegustadoras ou hiperxéusicas mostrarán acenos ou mostrarán que o sabor que detectaron é o amargo. No meu caso, mira, vou fazer aquí a prova en directo, se chucho nela non detecto ningún sabor. Eu sería unha persoa non degustadora ou que se chamaría unha persona hipoxéusica. O de xéusico vende como detectamos o sabor, ser hiperxéusico é que detecta moito sabor, e hipoxéusico que non ten unha capacidade boa para detectar os sabores ao longo de toda a lingua. Logo explicaremos
que non existe como tal un mapa lingual, senón que temos unha serie de receptores nos que tamén ten que ver o tema da prova da PTC, que son os que nos permiten definir como detectamos os árboles. Diredes, de onde sacaste, Tatiana, estas tiras? Pois foi un presente de David Ballesteros, atoparedelo en Twitter como David Ciencia, que gardo como ouro en pano, que vedes que teño aquí, vedes, deixamos a cámara ver, papeles da PTC, pon que son para uso de diagnóstico de medicina xenómica, para de algún xeito testar a herdanza do sabor das persoas, que é o que nos permite definir a persoa que é superdegustadora, porque as persoas que son superdegustadoras que dan a PTC positiva, que a detectan como moi amarga, é dicir, detectan esa presenza da feniltiocarbamida, perdade, son persoas que teñen un polimorfismo, é dicir, unha variante nunha das letras dun triplete dentro dunha secuencia de letras que constitúe a secuencia nucleotídica dun locus, que é o locus TAS2R38 do brazo longo do cromosoma 7. Esa variante nese triplete que dará logo un aminoácido que será o constituinte ou o bloco fundamental do que será logo as proteínas tipo 2 dos receptores TIR, que son os receptores presentes en todos os corpúsculos gustativos que temos nas papilas gustativas, que deben seguro se alguna vez que imastes vos coa a lingua ou tiveses algún problema de febres moi altas, parece como que sobresaen, non? Bueno, pois nesas papilas hai corpúsculos gustativos e ao longo de toda a zona, tanto dorsal como superior da lingua, topanse todos os receptores TIR. Cando esas proteínas 2 ven modificada esa estructura de aminoácidos porque un deles que está codificado por ese triplete presenta ese polimorfismo, esa variante, nesa letra desa región concreta ou dese locus TAS2R38 do cromosoma 7 no seu brazo longo, aparece, se se herda a mesma letra que é o, digamos, o que se coñece como o alelo, esa variación dominante tanto da nai como do pai, a herda de ambos os dous proxenitores, dá lugar a esa persoa PTC positiva, hiperxéusica ou super degustadora. Sen embargo, outro polimorfismo nese triplete que dará lugar a outro aminoácido que compón esa proteína 2 dos receptores TIR, dará lugar a un alelo recesivo que herdado pola nai e polo pai ou herdado só por un dos proxenitores, ainda que outro sexa o dominante, dará lugar a unha persoa, como é o meu caso, hipoxéusica ou non degustadora. Decir que é relativamente moito máis complexo porque interveñen ata 25 xenes no tema da detección do sabor amargo, pero quedadvos con que hai un polimorfismo, é dicir, un cambio nunha letra dentro dun conxunto de 3 da secuencia de letras do locus TAS2R38, que outro cambio, outro polimorfismo, dá lugar a que a persoa tamén teña unha grande capacidade para detectar sabores moi doces. É que certos alimentos, como as couves ou os repoliños de Bruselas, o té ou o xa verde, os pomelos ou as laranxas rosas ou as toranxas, máis a soia, lle resulten moi desagradables a hora de inserilos ou de consumilos. Este polimorfismo que dá lugar á PTC positiva é a ese xente super degustadora que constitúe 25% da poboación mundial, considerase unha vantaxe evolutiva. Por que? Porque as sustancias tóxicas que existen na natureza comparten a estructura coa fenil tiocarbamida e o seu amargor, e por tanto estas persoas non se envenenarán tan sinxelamente como ocorrería no caso das persoas como o meu, que tamén formamos parte do outro 25% da poboación mundial, que non detectamos, somos hipoxéusicos, ese sabor amargo e que non temos modificada esa proteína 2
dos receptores TIR. Por que son importantes os receptores TIR? Que dixemos que se dispoñían en todos os corpúsculos ao longo da zona dorsal e superior da lingua, en todas as papilas gustativas da lingua. Pois porque no caso do sabor umami, que seguro coñeceredes como o sabor do glutamato monosódico, o aditivo E621, e tamén o que está presente nos tomates, nas carnes, máis noutros alimentos, está detectado ou regulado polas proteínas 1 e 3 deses receptores TIR. É dicir, variacións nesas proteínas darán lugar a que a xente non detecte tanto ese sabor umami. E o sabor doce, como xa dixemos, non está detectado polas proteínas 1 e 2 que dan lugar a esos receptores ou que compoñen esos receptores TIR. Por iso a relación coas persoas PTC positivas ou que detectan a feniltiocarbamida, porque poden ter tamén alterada esa proteína 2 componente dos receptores TIR. No caso do sabor a cero, dicirvos que non hai proteínas que interveñan na súa detección nen receptores, senón que o sabor acedo transmítese a través de canais iónicos. E o sabor salgado non atopei nada na bibliografía, nen atoparedes na entrada ou no artigo correspondente. Así que ata aquí o vídeo por hoxe. Moitísimas gracias, obrigada por chegar ata el. Vémonos no seguinte. ¡Deicalo a todos!